coordinados polo profesor Antón Villariño, van ler textos de Rafael Dieste, o noso Félix Muriel, para celebrar o Día da Biblioteca e ademais os 25 anos que cumpre o noso centro, o que dá nombre ao noso ilustre escritor. Primero el profesor Villariño hará una introducción, después las alumnas de bachillerato Amanda, Mariño, Alicia y María Fernández van a leer el trabajo que hicieron sobre Rafael Dieste y después los alumnos de primero de la ESO procederán a las lecturas. Un aplauso para Villariño. Bueno, a ver logo, este ano a biblioteca ten un programiña que vai ser o noso mar, o seu proxecto que se vai desenrolar vai ser en torno ao mar. Empezamos, se en Rianxo alguén ten que ver co mar, é este señor que está aquí. Este señor, verdadeiramente, chamábase Rafael Dieste. O que pasa é que, por os momentos que tivo que vivir, firmou moitos dos seus escritos con varios nomes. Un deles vai ser Félix Muriel, depois direivos un pouquinho porqué. Vou facer nun minuto a súa cronoloxía que nos pode ser así para enterarnos un pouco de quen foi. No 1899, no último ano do século XIX, naceu en Rianxo. Unha cousa xa rara, eran 7 irmáns na súa familia, ele é o máis novo e é o único que nace en Rianxo. Todos os demais, os 3 primeiros, naceron no Uruguai, e logo os outros 3 naceron en Pontevedra, xa en Galicia, pero non en Rianxo. Ele é o único da familia que nace en Rianxo. Logo, outra data que vai ser moi importante é 1914. Marchou para estudar xa con 15 anos só a escola normal, era como se chamaban a escola de magisterio, para Santiago. E aí vai ser en donde vai coñecer os que logo van ser os seus amigos os escritores. Vai ser moi amigo de Manuel Antonio, o poeta, de Roxerios, de Sisto Aguirre, despois, con gran pesar del, vai ser pasado polas armas cando foi na Guerra Civil, e outros 2 compañeiros que van ser os Ínsula, 2 primos de Castelao, mestres aquí en Rianxo, que teñen unha rúa aquí en Rianxo. Como vedes, ele estivo moi metido con toda a xente de cultura de Rianxo e incluso de Galicia. Pero, agora o que a mí me interesa únicamente dicirvos é de cando era máis ou menos da vosa idade, de rapaz, 2 cousas que fixo, o sea, que xa se vía que ia para facer algo excepcional. E unha primeira tiña unha pandilla en Rianxo que lle chamaban a pandilla de Rafaeliño. Imaginádovos por qué? Como se chamaba ele? Rafael. Quen era o xefe? Era o elemento daquele momento. Bueno, pois esa pandilla de Rafaeliño en un principio dedicábase a hipnotizar todo o bicho vivente que pillara. Ian ás praias por cangrexos para hipnotizalos. Iban no cuarto do medio da súa casa, collían os coellos. Dicía Dieste que era o animal máis difícil que viu para poder hipnotizar. Non hai maneira de hipnotizar un coello, según parece. Tuvo grandes avances con galos. E sobre todo, en donde conseguiu o avance xa que era imposible superarlo, foi co seu gato, o Duque. Que logo un escritor máis tarde, moitos máis anos despois, confundiu o Duque pensando que era alguén da aristocracia. O Duque, na obra de Rafael Dieste, é o gato. Como hipnotizaba? Cun espello. Collía un espello, tiña que apoialo nun dicionario, senón non funcionaba. O gato mirábase ao espello e que vía ali? Que vía ali? Que vía un gato mirado nun espello? Outro gato. Outro gato, exactamente o mismo, pero tan chulo como era. Se o gato o Duque mandaba a pata, é unha zoupada, o outro gato respondía exactamente o mismo. Se quería poñerse por dentro escarel, o outro contestaba o mismo. Eso o Duque sentáballe moi mal, moi mal. Entón Dieste enseñoulle que había un non gato. E como foi? Levou uno detrás do espello, ao ver que non había gato, o outro gato marchaba. Entón Dieste cando conseguiu hipnotizalo. Como? Os de primeiro A xa saben como, que eu lo expliquei un día na clase, e collendo, había 2 procedimentos. Un é facer un círculo no chan, por eso as cestas dos gatos son redondas, e o gato, co círculo ese que facía no chan, iba disparado, marchaba do espello e sentábase ali, e quedaba quietiño, xa estaba hipnotizado. E a outra era, disimuladamente, pero isto non lle fagades aos gatos, porque igual o trincades, poñerlle unha pinza de roupa no pescozo, e aquí por trás. Se a un gato se lle pon unha pinza de roupa no pescozo,
na maioría dos gatos funciona, pensa que se volve infantil cando a súa nai o collía por aquí por o pescozo para transportalo dun lado para outro e quedan quietiños. Entón día levaba, puñalle a pinza e deixaba o gato, o pobre, dormido, hipnotizado case de todo. Logo volvía a quitar e o gato pois xa funcionaba outra vez de novo. Vieste hipnotizador. Esa é a primeira. E bueno, agora xa me meto co seu apartado máis importante de intelectual, que era os problemas que tivo co demo. Despois imos ver que as súas grandes obras, unha escrita en 1926 dos arquivos do trazo, vai ter que ver co demo, e a Fiestra Valdeira tamén vai ter que ver moito co demo. Porque de pequeno, as ensinanzas que había tanto na escola como aos curas estaban amenazando constantemente co demo. E este parece ser que o creía todo. E pensaba, xa a cabo, que o iba a comer o demo en calquer momento. Pero un día foi a unha biblioteca, daí está a importancia das bibliotecas, e encontrou un libriño no que se demostraba a non existencia do demo nin do inferno. Entón, aquilo foi unha auténtica maravilla. Co que quitou do libro máis outras cousas que inventou el, colleu, reuniu a súa pandilla nas portas dunha taberna que había na rúa de baixo de Rianxo, subiuse acima dun barril e proclamou, leu a súa proclama de que non había inferno, entre o que dicía o libro e o que el inventou. E os rapaces que tanto lles gustaba que non houbera inferno, pois empezaron a predicar por Rianxo adiante, xa eso, berrando como tolos, non hai inferno, que o dixo Rafael. E iso era a palabra de Dios. O que pasa é que trouxe consecuencias. A súa tía Elisa, que era unha beata de ir todos os días á misa, e o cura, chamaron a conto a Dieste, e seguiu habendo inferno, claro. Non obstante, il proclamara que non había inferno. E aquí xa o deixamos, con que nos van presentar as tres mozas estas, que fixeron un traballo ao longo de 2 ou 3 cursos moi interesante da obra de Dieste, para que vexades que é máis interesante que isto, e logo xa seguiremos falando dele nun club de lectura que vai haber aquí. Graciñas. Nos fixemos unha serie de ilustracións sobre diferentes Testiños, sí. Sí, diferentes testiños das obras de Dieste. Se alguén lle pode dar para baixo. Pois, Hasta que ella esté viva. Sí. Aí. Sí. Esta é un texto del pueblo gallego, un fragmento del pueblo gallego, publicado en 1926, o 13 de 1926. Unha desas noites de moitas estrelas, cando o silencio cae, o balcón mariñeiro viu alá no medio da badía un navío branco, de moitas velas, que parecía deserto, pero Oíanse Músicas. pero oíanse música. Este debuxo é pola morte de Diego dos arquivos de trazo. O texto di que trata sobre o momento en que levan ao Vieito no ataúde para enterralo en Camposanto. Un dos que portaba o cadaleito huiu un roubiu dentro, pero por vergoña e por mor a ser acusado, Truleiro non dixo nada. Pola noite, o home decidiu volver ao Camposanto para desenterralo. Cando xa estaba co sacho nas mans, oiu que se chegaba xente e botou a colla. Este outro dibuixo dos arquivos de Trasno, cuxo texto di: o Ramírez, despois de andar por outras terras ao longo da súa vida, decidiu ir á súa aldea para morrer. Non cría en Deus, xa cando estaba a piques de morrer, o crego foi xunto a del para confesalo e que fora ben con Deus. Pero negouse, morrendo herexe, aínda que a súa bona lle pedira. Este é un texto dos arquivos do Trasno que se titula A Volta e di: a señora Resende e o señor Resende só pensaban no regreso do seu fillo, Andresín, o cal marchara había moito tempo.
Pasado o tempo, o señor Rosendo morreu. Ao ver que o seu fillo non volvía, a señora Rosendo pasou todo o inverno só agardando por ele. Un día pola noite escoitou o ruido na casa. Ela pensou que era o Andresiño e baixou correndo. O día seguinte os veciños atoparon na porta cos ollos ben abertos e nunca máis se soubo do asunto. Este dibuixo é Luz en Silencio, dos arquivos de Trasno tamén. O texto di que un home que vivía na cidade recibeu unha casa vella e unhas leis por herdanza dos seus pais na veliña onde nacera. Tivo que ir alá para arranxar os papéis. Ese día pola noite, na casa da vella estivo revisando as notas que tiña nunha habitación. E ao volver divisou unha sombra no cil, como se alguén estivese a aguantar dele, pero ao achegarse non viu nada. Este tamén é outro dibuixo dos arquivos de Trasno que se titula Historia do xoguete, no que di Agustín, mariñeiro de profesión, ocorreuselle a idea de construir un barco de xoguete chamado Nosa Señora do Carmo para o seu fillo. Foron a probar para ver se lle funcionaba, pero afundiu na auga. O bestia marchou e nunca máis se soubo dele. Pasado o tempo, o fillo pequeno tocou o barco na praia. Alegrouse moito e colgouno na repisa da casa, mirando con cara ao mar. Este tamén é un texto dos arquivos do Trasno e titúlase O vello moreno. O vello moreno era un mariñeiro. Un día estaba el cuns amigos nunha taberna falando de mulleres, cando empezou a contar unha historia dunha muller casada cun mariñeiro, e cando este estaba no mar engadaba cun viaxante. Pouco a pouco a aldea foi non sabendo. Chegan a oídos do marido. Un día a muller foi ao peirao cos fillos a esperalo a volta do marido, pero este nunca volveu. O vagabundo, en todas as vilas hai sempre un vagabundo, pero sempre descalzo no vestido. A xente chamáballe de mangallón e ríanse dele. De rapaz, rebelde e malcriado. Nunca foi á escola e sempre quedaba só, porque os seus amigos de xogo sempre o abandonaban. E a detrás das mozas, mais elas o rexeitábano e ríanse dele. Este dibuixo representa o vello que quería ver o tren. E di... Eran de lá da montaña un vello vivía coa súa filla, marido desta e co seu neto. Empezou a dicirlles que quería ver o tren antes de ir para outro mundo. Ninguén lle facía caso. O vello puxose de parte do bo. E tiveron que coller ao vello, mailo nelo e tamén ao neto e leválos a ver o tren cun carro. De súbito o rapaciño dixo: eu cando medre tamén ia andar en tren. As enrugos do vello teceron unha sonrisa tristura. Esta é unha reflexión que fixen eu sobre este dibuixo. A vía do tren significa o camiño, que simboliza a vida do vello, que ve como se acaba cun eloxo de área ao seu tempo, o símbolo ese do reloj de área. A luz do tren, unha liña horizontal amarela, o amencer que interpreta como o nacemento. A partir dela o ceo escurétese, simbolizando que nunca saberemos o que é antes da vida, ese infinito inexpugnable. Como a chegar á morte, no que o camiño se vira negro, tamén, que non sabemos o que pasa. Nenos suicidas, que di esta historia que un home conta nunha taberna despois de que o taberneiro lera unha noticia de que un neno se suicidara. Tratábase dun vello que naceu na terra, non sabe falar e iba espido. Aos poucos comezou a falar e conforme pasaban os anos íase facendo máis novo. E aí este é un dibuixo que representa a morte de Estreliña. Que di, Estreliña era unha rapaza moi obediente que sempre facía todo o que os seus pais se mandaban, sen pensar en recibir nada a cambio. Un día Estreliña morreu. Estaba no cadaleito, bonita como sempre, e tan campante. A nai e a irmá choraban detrás do cadaleito. Este é un fragmento dos arquivos de Trasno e o grandor do mundo. Trátase dun home que tamén ouiu falar de Bos Aires, que decidiu marchar para ali e ver todas as maravillas que o mundo dicía que había, que todo o mundo dicía que había. Quedou ali 10 anos. Voltou nas penurias, nos recordos, a súa casa bella e murmurou: que grande é o mundo.
O Pampín era un mozo fazoleiro, ancho e duro que sempre axudaba os demais. Vai sempre cunha caniña pequena, repara en todas as cousas, falles cariño ás pedras, se algún está atrapado ca auga, ou calquera outra prenda cae dunha balconada, Pampín é sempre o que avisa. Este dibuixo é o espanto dos nenos que na aldea había un almacén baleiro, onde todos os nenos ian xogar. Un día, un dos nenos mirou cara ao teito e divisou unha fenda nela. E na fenda un ollo dunha persoa. Observamos. Ninguén sabía o que era e ninguén dixo nada. Hoxe en día a casa transformouse. Os nenos xa son homes. Quen se ia acordar do acontecido? Dous homens que se topan unha soa vez para falar das súas cousas á beira da ponte. Un pregúntalle, o outro esperaba... o outro que esperaba da vida. Este respondeulle que xa estaba canso de tanto axetreo e o de tanto viaxar polo mundo e dixo: o que eu quero é ter un quiosco de periódicos pintado ali nunha pratiña que eu sei. O río devolve a imaxe dun home que ve o seu reflexo dende a ponte de ferro. Un home sen rostro que non está contento co que alcanzou na vida. A corrente, o paso da auga, o rápido transcurso do tempo e o lavado de imaxe. O cambio que este home lle quere dar á súa vida. É unha interpretación. Nova York e Rosa. Un neno que intenta contarlles aos outros que xogaban con el no peirao que o seu pai chegara hoxe de Nova York, pero ningún lle fixo caso. Quizais por iso, case se palexa como ninguén lle preguntaba polo seu pai, o neno a piques de chorar dixo Nova York e nos. Este dibuixo, que se titula O caso dos tres fornos, di que o dereito é sempre o dereito. E sobranme a min azos para soster o meu se alguén mo quere tortear ou virar ao revés. Que non limpe máis que un forno, que non limpe máis que un. E nin ustedes, señor maquinista, no capitán, saben que nos ven, que ven ni abonda un. Os tres porque non hai máis. Bueno, aquí tamén di ao chegar a Masía, señor capitán, bom. Ben viu que non abonda un forno, ben viu que por non querer pagar botes hai que castigar o corpo dun mariñeiro. Bom. Andei todo o día por Marsella e Lante. Levaba moito tempo a estismar nunha tasta diante do meu vaso cando... Que queredes? Volvemos ao bar. 11.926. Esperei, erguín a testa e queitou a anguria, meus amigos. Tres figuras na lomba dun cotorelo requeimado. Unha árbore, un home e un neno. O drama do cabalo de xadrez. A partida de xadrez ia comezar, pero o cabalo franco de rei non chegara ao tabuleiros. O rei moi anexado foi porque sempre chegaba a tarde. O cabalo dixo que ele non quería ser cabalo, nin rei nin nada. Todas as pezas comezaron a sentir envexas dos demais. E a reiña, para calmaros, dixo que cada un era o que tiña que ser, e que isto só era un xogo. Un voto de reis. Vede que tolería, o que é a imaginación atordada en buscala. Remata de falar nada menos que un mariñeiro que fora servido de mechón e non topaba asunto para un conto de reis. De cando veu a Rianxo unha balea, que tamén ilustrei nesta cartulina, como podedes ver. Cando eu era rapazote chegou un día a Rianxo, pareceme que a 7:30 da mañá unha balea. Nisto que chegan lanchas, todas a remo, para non ter que buscar as voltas ao vento na punta de Fincheiro. Bueno, aquí remata entón o libriño dos arquivos do Trasno. Elas fixeron, a ver outro día que teñamos máis tempiño, pois para ver todos os demais, porque ilustraron varios dos outros libros tamén de Dieste. Ora ven a Fiestra Valdeira, que son os dous libros que escribe en galego, dos arquivos do Trasno e a Fiestra Valdeira. E, ahora van ler os de primeiro un pouquinho, empezamos cunha, en donde explica en Historias e Invenciones de Félix Muriel un pouquinho que foi o seu nacemento.
Félix Muriel aparece por primeira vez en 1937 nunha revista Nova Galiza que se edita en Barcelona. E era un nome, por dicirlo así, para escribir artigos de guerra. Tempo despois, Dieste dase conta que lle ten que cambiar un pouquiño a cara a eses textos e fainos unhas historias e invenciones de Félix Muriel, voltando que Félix Muriel fora neno e que non tuvera nada que ver coas cousas da guerra, van ser máis agradables. Agora vamos ler en castelán o primeiro capítulo de invenciones, historias e invenciones de Félix Muriel. Vamos a dar un aplauso a las No recuerdo cómo hice mi pregunta, pero sé la respuesta de un árbol. Te trajo el maragato en una cesta. Dijo, sí, pero ¿de dónde? Pues lo que yo quería saber no era exactamente aquello, cómo había venido, sino de dónde. Del bosque. Respondió uno de mis hermanos mayores. Callé y me pareció recordar que así había sido en efecto. Llámanse maragatos los de Astorga. Y como de ellos los hay muy traficantes y que hacen pequeño comercio de ir y venir, sean sus tierras de León o por otras comarcas, llegan algunas a decirse maragato del que sin serlo ajetrean tales oficios, como arriero o trajinante. Y aún del simple mangadero que va con encomiendas de todos al mercado de alguna ciudad próxima, trayendo lo que se le encarga y alguna cosilla más, comprada por su cuenta con que se beneficia al revenderla. Pues bien, en mi villa natal, que es de marineros, debía de haber algún maragato, de Astorga o de Mote, porque según parece me trajo maragatos. Pero un maragato para mí era por entonces un hombre que va y viene, mojado de lluvia o salpicado de mar, descalzo y con cara de gato. Así recuerdo el de la cesta. Más de aquí que las pescadoras suelen llevar una cesta muy plana sobre la cabeza, cuando van tierra adentro a vender el pescado. Y en esa cesta, cuando la pescadora es madre de muchos hijos, lleva algunas veces al más pequeño, y a los otros, en hilera de manos, hasta dar en la suya. El más pequeño asoma al borde de la cesta como al de un mirador. Así vine yo, en la cesta del maragato, mirando con sorpresa y bien asido al borde, porque el descalzo mar, cara de gato, flotaba muy ligero, no con la misma gracia de las pescadoras, pero sí con su prisa, pues ellas van volando, con su ritmo igual, para que el pescado llegue fresco a los campesinos o al tren que ha de llevarlo más adentro. El maragato traía un niño fresco, un pescadito colorado, pero, qué extraño, no del mar, sino del bosque. Yo era pues una fruta, y todos los niños habían sido frutas. Y había un bosque de cuyas ramas pendían los niños presos por la espalda, con las manos tendidas en un pasmo de espera inocente, hasta que viniese el maragato a buscar alguno. Pero siempre uno determinado, aquel que está allí, de parte de alguien. De mi padre, por ejemplo. Entón, agora hai ler o primeiro capítulo dos arquivos do Transno, que é na morte de Vieito, precisamente. Sabemos que é un señor que van enterrar e alguén dos que o está aportando pensa que pode ir vivo. Sobre a morte de Vieito, foi preto de Camposanto que sentiu ligar dentro da caixa ao pobre Vieito. Nos 4 levadores do cadaleito eu era un. Sentino ou foi a atención miña? Entonces non podería asegurarlo. Foi un rebulir tan maíno como a teimosa pura que gira na noite. Gira de entorno meu máximo afervoado aquel maíno rebulir. Pero que eu, meus amigos, non tiña seguranza. E polo tanto, comprendedes, coitados, polo tanto non podía, non debía decir nada. Imaginade nun intre que eu dixese: o Vieito vai vivo. Todas as tetas dos veciños que portaban cirios ergueríanse nun bobeco aglaído. Todos os pícaros que viñan estendendo a palma da man baixo pingoteando a cera. Virían e remuíño ao redor meu. Apiñocaríanse as mulleres a carón do cadaleito e escorregaría por todos os beizos un carón de cadaleite. O Vieito vai vivo, o Vieito vai vivo. Calaría o lamento da nai e das irmás, e a xiña tamén, descompasándose a gravedosa marcha que plexía nos ronces de charanga. Eu sería o gran revelador, o salvador, e
eixo de todos os asombros e de todas as virtudes, e o sol na miña face cobraría unha importancia imprevista. Es entonces será aberto a cada leito a miña sospeita resultado falsa. Todo aquel magno asombro viraríase inconmensurable e macambro ridículo. Toda a relante gratitude de nai e das irmáns tornaríase despeito. O martelo, espetando de novo a caixa, tería un son simito. É o único natal desta estampía. Comprendedes, por eso non dixo nada. Espera un segundinho, un aplauso para a pequena Amanda, que é a primeira vez que lê en público en galego. Como a ser estivese sentir tamén o veleime o ligar, mas non foi máis que un lampo. De seguida ficou sereno, e non dixe nada. Houve un intre en que case me decidí. Diriximo ao da miña banda e, acurixado a pregunta nun sorriso de retorso, dicei: "E se o vieito fosse vivo?" O outro riu, picaramente como quen di: "Que ocorrencias temos?" Eu amplifiquei adrede o meu falso sorriso de retouso. Tamén me as rentas de decirlo en Camposanto, cando xa puséramos a caixa e o crego reafineaba. Cando o crego remate, pensei, mas o crego acabou e a caixa decideu a cova, sen que eu pudese dicir nada. Cando o primeiro cadullo da terra, bicado por un neno, petou dentro da cova nas tábuas do ataúde, Rubín, Mata, a Borja e as verbas salvadoras. Estiveron a punto de xurdiren. Mas entonces acudiu novamente o meu mexín a case segurante de arrepentir ridículo da rabia da familia defraudada. Se o vieito se topaba morto, e ben morto, ademais, o dicilo tan tarde acrecía o absurdo desorbitadamente. Como xustificar non o ter dito antes? Xa sei. Sempre se pode explicar, sí, todo o que queirades, pois ben, e se estivese morto despois de o sentir e o remexerse, como quizás pudese adivinar por algún sinal. Un crime, sin un crime ter calado. Oído o rebumbio de xente, pediu auxilio e non lle deron máis bocado. El sentía llorar, fixo ser non puido. Morreu de espantos, entón o corazón ao sentir que se poco. Malai o tendes, coa cara toda torta do esforzo. E se proseguía tan campante, aí a sorrir como un payaso e parruque. Todo o día, meus amigos, andei tolo e de molsos. E o pobre vieito grafiñando as tábuas nese espanto absoluto. Mais alá de todo o consolo e de toda a conformidade, os enterrados e briga. Chegoume a parecer que todos rían dos meus ollos alarmiñados e longanos a obsesión do delito. E lá, pola alta noite, non o puiden evitar. Fume camiño do Camposanto, coa solapa subida. O adimo dos muros. Cheguei. O cerco por unha banda era baixiño, unhas pedras mal postas, apeixadas paredes e silveiras. Paseino e fui deito ao sitio. Deiteime no chan, apliquei ao dedo, e axiño que vin xioume o sangue. No seo da teda, unhas unhas desesperadas rabuñaban as tábuas. Rabuñaban? Non sei. Libre estaría un sacho. Ia xa a caer cando fiquei suspenso. Polo camiño que pasa dentro do Camposanto, sentíanse pasadas e rumor de faros. Viña xente. Entón sí que sería absurdo, tola, a miña presenza ali, aquelas horas e con sacho na mano. Ia dicir que o deixara enterrar sabendo que estaba vivo, e fuxín coa solapa subida, pegándome os muros. A lúa era chea, e os cans laticaban longe. Ser un poquinho máis alto, poder ver máis alto para... Como se condenou a Ramírez. O indiano oniaba no seu leito, na colleita entre o Fonse Casulo, regalía dos pobres. Foi sustituído pola fina novidade da lá ben castigada, en que os ferros de novos mercados lucían as máis ricas e fachendosas calcomanías. En riba da cabeceira non abría os seus brazos doídos, aquel Cristo da outrora, o que nos días malos se endereitaran tantos preos ollados suplicantes. No seu sitio acampaba un retrato de Ferrer,
retrincado e non se sabe que boletín de cada marca. 20 anos por aquelas terras en que tanto aprender, aqueles si que eran xornais, aqueles si que eran ideas. Xa de volta xa na aldea, discutira longamente coas persoas de máis escola e de máis repincos de sabencia. Fixera calar a todos, cando ele, por rir, deixaba ver aquel dente de ouro no que toda a súa ousadía herética cintilaba, a xente, por mintre, caía nese extraño respeto que sempre inspira o diaño, o grego, aquel viño que xa tiña os latinorios esquecidos, acabara resignándose a sorrir boamente. O tempo que lle peta no lombo e murmuraba: este Ramírez. Somente o sacristán, e este é un fondo segredo, conseguiren quedar ao Ramírez, aquel amelongo, eloitado, de face vivo e loira, sempre cun vilaíño cheiro a incenso, cirios e sementas. Foi que acertou podendo que fez ao Ramírez ben adentro, en que o pobre indiano, oindo, só mostrar máis constante o ético sorriso do seu dente de ouro. Na hora da morte, dixera o sacristán, moitos máis herejes e sabedores que a ti finaron pondo se ben con noso Señor, e cos seus ollos voando parecía estar dentro das reunións e cumpleaños do pobre Ramírez. 20 anos por aquelas terras, 20 anos de rexos traballos e sacrificio abundante, para desempeñar unhas leiras e traer unha morea de prata, con que facer unha casa de penentes. 20 anos, 20, se non arreo con moi pequenas pausas, 2 e 2 anos. Xa cando puido tornar a dona, tornar a xiña e para servir. Non foi aínda tan meiro e veu despois tan enxoito o diabo. Non primeiro intre, case que non coñecera o fillo mozo, que xa andaba nas quintas e veu con permiso. Ledo, Marcial e Faraón, feito un home a se mostrar ao pai. Deu e marchou. Non se viron máis. Si, cando por fin tornara en firme aquel sosego montesivo, cheo de fontes e paxaros, traía xa consigo as insignias da morte. Por iso, as verbas do San Cristán foron para ele espácidas, afiadas, tal ao caer do sol, un mentiño frío na soidade sinistra dunha cámara. O indiano agoniaba no seu leito, por unha banda a muller e o pedrebetos, pola outra o crego vidiño con escola e repito. Todos tiñan os ollos de choro. O Ramírez, o pobre Ramírez, tan bo home, tan traballador, condenarase por non se confesar, por non facer unha cousa tan doada. Que traballo lle custaba morir a ben con noso Señor? A disputa era soñada na súa mesa dure. Ande, non lle custaba ningún traballo. De exemplo aos pequenechos. Deixo tranquila a súa dona. Non a traía sobre esta aldea en que naceu a ira de Deus, do noso Señoriño. Ande. Non é non. O Ramírez era home que sabía manter ata a fin a súa idea. Ia que lle chegando que a súa rebeldía fose venerada. A súa idea non sería nada se non saíra ben calquera prova. Non é non. Que deixasen morir tranquilo, que non amargurasen os simples verdadeiros, que deixasen dar os seus consellos e dispor as súas cousas con enteira liberdade. Unha carta da súa dona, un beijo dos pequenechos na súa fronte marcada cos insignias dos longos traballos en Catamarca, xa era por ele, que nada máis, que o deixasen morrer con xereza das pombas, que se non lles puxa a comparanza coa conformidade dos medicados, igual tocrado coa súa predica, e outra vez a teima do moribundo, por interés con menos polvos, que todos tiñan os ollos roxos de chorar. Do corredor chegaba maino mullarme e mulleiriñas que agardaban. Dentro do van, dos curruchos, non había xente. Si, parece que había máis xente. De onde sairía aquel enrochorar dun meniño axiña que pagado quizais pola nai? Alguén entrou cirlando os polvos da porta embaixo. Agora, que se currucho do mundo cantou aquel galo? Onde está ese galo? Ali, de par do espello. O seu cocorexar vai dicendo longe. Ai, sí, que tolo. O galo non está ali, está longe, alá embaixo, no mellor galiñeiro da aldea, no galiñeiro do Ramírez. Quen está aí a dicir?
Déixese diso agora, e ande. Non lle custa ningún traballo. Ok. Ai, sí, o se for a ver con Deus. Deus, témela fácil, longas barbas de pedra arrebatada, como enruga o entrecello nas sombras. Perdóeme, eu son un neno. Esfarelouse, pero non era Deus. Era aquel frade a quen de neno ia falar do inferno, dende o púlpito, petando con carraxe no barandal. Moitos cirios había aquel día acesos na igrexa. Daquela, aínda miraba debaixo do leito antes de se deitar, para ver se o diaño estaba ali agachado. Ou, hai caras roxas nos cucuchos, caras que rin cos dentes afiados. Son as caras dos diaños que abesullan o intre derradeiro, para levaren os condenados. Son moitos, grandes, pequeniños, xiran todo arredor, un remuíño cada vez máis estreito, un xaturra dos cobertores, cunha cara de ricote chea de veneno. Ande, non lle custa ningún traballo se por a ver con Deus. O Ramírez vai ceder, debe como un picariño está xa a punto de picar a mano a crego dulce e bondoso, e procura a graza na súa dona. Chego dun antigo neno infantil que na cara do home fixo tremer a todos. Con grandes ollos percorrió ao aire. Foi entonces cando reparou nunha longa figura enleitada, en testa a carón del, que parecía agardar algo. Nos ollos aguados de San Cristán, víanse caras verdas frías, afiadas. Na hora da morte de moitos non sabeu escotir, e de súpeto, a intercediaño do xeste billote, seguía a tirar polo cobertor, o indiano viu de novo a hostia bondade de gratitud. Non, a cara de Trump ficou branca, dura, entroada. De querecho ficaron medañosos aquela fronte, no que estaban marcadas e seguían os 20 anos encarnados. Muy bien, bravo. Quedamos un capítulo, lerémoslo, porque isto pensamos repetilo cos vosos papás, os que podan vir, xa lo explicamos o día que viñeron aquí á primeira reunión. Entón, ese día ledes o grupinho que queda. Empezamos co terceiro capítulo, entón, ese día. E agora, espera un segundo, sabemos, bueno, vas ti a dir, hoxe celebrase o día das bibliotecas. Veña logo. Y especialmente al profesor Vilarinho, que se acaba de marchar, pero... No, se celebramos o día das bibliotecas, as bibliotecas non son posibles sin unha encargada. Entón, do outro lado do mar, diz que os indianos trouxeron para Rianxo unha yuca. Esta é unha planta típica de América, non? E parece ser, pudo ser a familia de Viestia que a introducira para aquí. É a yuca pé de elefante e traímosla para a señora encargada da biblioteca. Bueno, pues muchísimas gracias. Colaboradores, el profesor Vilariño y Pepa, profesora de física. Muchísimas gracias a los dos. Me encanta. Gracias. Muchas gracias. Esto queda aquí, ¿eh? Que crezca como crezca el número de vuestras lecturas. Eso, ven. Ricardo. Desde ahí, y vamos a colocar esta planta ahí, para que sea el emblema del día de la biblioteca y de la biblioteca. Bravo. Muchas gracias. É o mismo, aquilo. Joel.